Moi boas tardes a todas e todos. Bueno, antes de comenzar, moitas grazas por eses dous discursos inaugurais, maravillosos, fantásticos. Non quero comezar a miña intervención sen antes agradecer a posibilidade de estar hoxe aquí e que quixeran contar a miña experiencia investigadora, que non é tanto de transición como a de franquismo, pero eu coido que un pouco, enlazando co que estabades a comentar, pois é fundamental ver un poquinho de onde vimos, non? Para saber un pouco a onde nos encamiñamos. E iso que vou facer eu hoxe aquí, o que traigo non vai ser un análise da exemplaridade da denominada transición democrática. O exemplar, sabémolo todo, coñecémolo todos, pero eu quero facer todo o contrario, porque coido que tamén é a nosa responsabilidade problematizar sobre determinados aspectos da historia, non? Para continuar avanzando. Por tanto, vou me centrar nalgunha das súas sombras. A transición, como sabemos todas e todos, non foi ni pacífica ni modélica. Isto non é unha cuestión que diga eu exclusivamente, non? Hai unha prolífica investigación científica que respaldaría esta tese e, se non foi modélica, nalgún aspecto, considero que este é o da perspectiva de xénero. A observancia da legislación en vigor un decenio despois, incluso máis, da morte do ditador, revela que para as mulleres houbo, digamos, que considerables continuidades co franquismo, non? Que impiden ou desaconsellan-nos falar dun contexto plenamente democrático. E precisamente sobre estas cuestións son sobre as que hoxe vou transitar nesta breve comunicación, porque xa digo, nesa idea de comprender cara onde camiñamos para difundir a nosa memoria, ben sexa en contextos académicos, educativos, non? Docentes ou sociais, hai que saber de onde vimos. Vou falar dunha serie de camiños que levaron á consecución de dereitos, entre eles o do divorcio. Para iso, xa digo, voume retrotraer á realidade vixente previamente, non? Ata o franquismo, concretamente, neste caso. Durante a ditadura franquista, como saberedes, o ideal de xénero, o ideal de muller franquista era o do anxo do fogar. Dicir, unha muller sumisa, abnegada, encargada de cuidar o marido, de cuidar os fillos e o servizo da súa casa, non? A unidade da patria facíase extensiva a unidade familiar que converteuse na célula básica da sociedade. Promulgaronse neste sentido para soster esta realidade unha serie de decretos e de leis que, entre outras cuestións, fixeron ou procuraron unha en concreto que ten moita relevancia, máis do que poida parecer de entrada, non? Que foi obstaculizar o dereito feminino ao emprego, convertendo en económicamente dependente do seu marido. Unha destas leis data xa de datas tan temperás como 1938, foi o Foro do Traballo, onde se afirma a palabras textuais que o obxectivo do Estado era libertar a muller casada do taller e da fábrica. Isto, por suposto, tiña como intención permitir que a muller deixase de traballar fora do fogar, e aínda que sí que é verdade que se vai respaldar un discurso paternalista, non? E como unha medida para protexer a muller, en realidade o que se intenta é un pouco limitar, ou un pouco, non, moito, limitar a súa independencia económica. As mulleres continuaron traballando, as mulleres sempre traballaron, aínda que algunha diga, non, traballei, non, porque en ocasións era traballo non remunerado, pero, xa digo, ben, non cobraron por desenvolver as súas tarefas cotiás, ou os seus traballos foron entendidos únicamente como un complemento á economía familiar. En ningún caso lles permitían ter unha independencia económica. En relación ao matrimonio, como sabedes, durante a Segunda República houve un período no que o divorcio foi legal, isto pola lei do divorcio de 1932, tamén foi legal o matrimonio civil, pero, coa imposición do franquismo, a orde do 8 de marzo de 1939 declara disueltos os matrimonios civis e a lei do 23 de setembro de 1939 deroga a lei do divorcio republicana por considerala profundamente oposta ao sentido religioso da sociedade. Que implica esta circunstancia? Pois que os matrimonios que se divorciaran durante a Segunda República pasan a estar casados de novo e, en canto a aqueles que contrarán segundas nupcias, este matrimonio queda anulado, con toda a problemática que implicaba de existir fillos habidos do matrimonio, por riba diso, que quedaban sen ter, digamos, un recoñecemento legal. O matrimonio canónico convertíase así no franquismo nun e indisoluble.
Ademais, debía ser decoroso, dicir, non valía matrimonio de calquera maneira, non, porque temos un delito que é o de adulterio, presente no Código Penal franquista do 44, que convertía o moralmente reprobable nunha acción punible por lei. Fixeron, ademais, desde unha perspectiva heteropatriarcal, porque o delito de adulterio cometido pola muller foi máis grave penalmente que o amancebamento cometido polo home. E tedes aquí en diapositiva, non sei se o podedes ler, é un fragmento directo do propio Código Penal de o adulterio en primeiro lugar, en segundo o amancebamento e o terceiro do atenuante por cuestión de uxoricidio, que vos comentarei agora. En esencia, se vos fixades nas penas previstas, vedes que si pena de prisión menor para o adulterio e pena de prisión menor tamén para o amancebamento. Pero, se ledes toda a definición, podedes ver que o adulterio se consideraba no momento no que hai unha relación extramatrimonial dunha muller cun home, unha muller casada, evidentemente, mentres que para o amancebamento, para que se consideraba, tiña que ser pública. É dicir, se non se coñecía a manceba, non pasaba nada, non era delito. No caso feminino, unha vez cometida a infidelidade, había delito. Ademais, o Código Penal contemplaba o atenuante en caso de uxoricidio, cando os adúlteros, no caso feminino, eran descubertos, se o marido, se o seu esposo, mataba a ambos, únicamente lle correspondía unha pena de desterro. E, de causarles lesións, con independencia da gravidade, quedaría exento de pena. Ben, neste momento, únicamente o falecemento dun dos cónxuxes ou a nulidade eclesiástica e circunstancias puntuais non van permitir que o punto final dos matrimonios traspasase, digamos, a esfera privada. Por suposto, isto non vai impedir que en moitos casos existan matrimonios que se disolveran. Que pasa? Que se fai de facto, nunca de iure. E sen a posibilidade, por suposto, de contraer segundas nupcias. Porque operaría entón a maquinaria, digamos, penal franquista para, penar este tipo de circunstancias. Por tanto, isto vai provocar que o divorcio non só non sexa legal, senón que se estigmatice. De feito, isto recordaré de todos vos, no momento no que se legaliza, hai unha concepción social bastante negativa en moitos casos cara ao divorcio. Ben, tras a morte do ditador, logo de numerosísimas movilizacións promovidas polo movimento feminista, polas asociacións de mulleres, apoiadas, por suposto, por sectores políticos da esquerda, abandeiradas desa presión social da que comentaba o moderador e política, non? Pois conseguese finalmente a abolición, en primeiro lugar, do delito de adulterio. Isto, coa Lei 22/1978, do 26 de maio. A legalización do divorcio tardaría outros 3 anos en chegar. Promulgaríase coa Lei do 7 de xullo de 1981 e declaraba, novamente, legítima a posibilidade de disolver un matrimonio. A medida foi impulsada polo ministro de Xustiza, Francisco Fernández Ordóñez, e aquí cabe facer mención que contou coa posición dos sectores eclesiásticos e máis conservadores daquel momento, non? Como comentaban antes tamén, compre salientar que este tipo de logros en materia de dereitos non nacen coa transición, nin son froito dun momento puntual, non? Nin exclusivos tampouco da área política, senón que realmente son o resultado de anos de loita e que veñen de moito atrás e que parten das propias demandas da sociedade. Conseguen xa no franquismo aparecer na estea e sortear a censura tiñíndose un pouco desa idea de ennobrecer a institución que era o matrimonio canónico. Neste sentido merece unha mención a figura de Mercedes Formica, que era abogada, xurista, escritora española, que foi unha fera defensora dos dereitos da muller no seu do matrimonio durante o franquismo. E, no seu caso, baixo pretexto de acomodar ordenamento español o concordato asinado coa Santa Sede en 1953, chegou a lograr en 1958 unha modificación do Código Civil en 66 dos seus artigos e lograr que a muller, dentro desa esfera marital, experimentase unha mellora da súa situación. Entre algúns destes cambios, non me vou deter moito nesta cuestión, logrouse a atenuación do delito do abandono do fogar, no caso de que a muller fora maltratada, porque pensar que estamos nun contexto no que se unha muller fuxía da casa por ser vítima de malos tratos, con este delito de abandono do fogar podía ser instada judicialmente a retornar ao domicilio conxugal, estaban social e legalmente atrapadas, é unha dinámica
banda, a casa do marido pasa a ser considerada fogar conxugal, tamén esa retórica, non? E, por outro, elimínase o depósito da muller. O depósito da muller, para quen non o saiba, implicaba que nun proceso de separación, estas separacións de facto, non? O marido tiña potestade de operar, digamos, sobre unha suposta tutela da súa muller, como se fora unha menor de idade, para depositala na casa dun familiar ou nun convento, se non contaba con outro tipo de titor, ata este punto, non? Ben, a legislación franquista non contemplaba ningún tipo de figura específica para protexer a muller no contexto do matrimonio fronte aos malos tratos. Non existía nada específico, non? Os códigos penais que estiveron en vigor durante o réxime do 44 e o refundido do 63 únicamente presentan a posibilidade de interpor unha denuncia por lesións. Aquí entramos nunha nova problemática que xa poderedes advertir, non? É, pois, en primeiro lugar, ter unha sentencia condenatoria neste contexto histórico e, pois, en caso afirmativo, que unha vez cumprida, as mulleres quedaban novamente a merced dos seus maridos, é dicir, cumprida a condena, volvían para casa, en principio. Seguían casadas legalmente con eles. Por tanto, de abandonar o domicilio, como comentei, pois podían ser denunciadas. En aquel entón, pois, foi unha figura xurídica que sí que se empregou para obrigar a moitas mulleres antes desa consecución de merced reformica que mencionei para que volveran ao domicilio. En canto á violencia contra estas mulleres, non existe, xa digo, unha consideración específica da violencia de xénero ata moito tempo despois do falecemento do dictador. Vaise manter esta situación ata o 2004, nada máis nada menos, cando se aproba a Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero. Desde logo, un fito que marcou un antes e un despois na protección das mulleres vítimas de malos tratos no ámbito da parella ou da exparella. E se o dereito ao divorcio foi excepcional, o dereito ao aborto moito máis aínda, non? O seu debate máis aló dun ámbito médico produciuse nos anos 20, porén rematou circunscrito unha esfera totalmente masculinizada, formada por clérigos, por médicos e por políticos. Este feito, unido ao enorme poder que tiña a Igrexa Católica, non só no franquismo, tamén con anterioridade, non? E a profunda reprobación moral que tamén implicaba, pois, este tipo de circunstancia, esta práctica, fixeron que as manifestacións sociais sobre a posibilidade de interromper un embarazo foran máis ben escasas. A despenalización do aborto chega por vez primeira a España no contexto da Segunda República. Porén, non o vai facer o conxunto do Estado, faino exclusivamente no contexto catalán, polo decreto de regulación de interrupción do embarazo promulgado pola Generalitat en 1936. Foi froito do movemento de reforma sexual anarquista, da loita antifascista e da propia Revolución Social Catalá, e trátase da primeira vez da historia de España en que se legaliza a interrupción do embarazo nun hospital, nunha clínica ou en calquera espazo con medios, non? Para poder realizar esta intervención. Pretendíase, ademais, xunto con esta lei, difundir un sistema de educación sexual que non só permitira o aborto en caso de ser preciso, senón tamén que educara a sociedade, non? Neste tipo de temáticas. E foi unha interrupción do embarazo baixo casuísticas. Foi unha casuística de todos os xeitos moi plural. É dicir, temos tanto causas terapéuticas como euxenéticas, éticas ou sentimentais, e tamén neomalthusianas, é dicir, todas as relacionadas coa saúde, con implicacións psicolóxicas ou simplemente pola vontade de interromper un embarazo. Coa imposición do franquismo, a lei do 24 de xaneiro de 1941 marca o punto álxido da historia da punición do aborto en España. No seu prólogo, o aborto é cualificado como crime social que impide que nazan miles de españois anualmente e determinase que combater este escándalo era a responsabilidade do Estado. A partir de entón, todo aborto que non fose probado como espontáneo natural sería castigado por lei e as mulleres que abortaban, por tanto, consideradas delincuentes. Curiosamente, no Código Penal do 44 vaise reducir mínimamente a previsión de condenas. Aquí quero facer un inciso de que o aborto non fora legal no franquismo non implicou que as mulleres non abortaran. Fixérono soas, fixérono con a axuda de outras mulleres
de matronas, de enfermeiras, de curandeiras, tamén varóns, non? Ou calquera que tivera algún tipo de coñecemento nesta materia. O que pasa é que realizaron estas prácticas nun universo clandestino de prácticas e saberes femininos difundidos en contextos cotiás, poñendo en risco as súas vidas, que de feito en non poucos casos, como puiden saber das miñas investigacións, perderon. Falecido o ditador, unha década despois, temos a Lei Orgánica 9/1985, promulgada durante o goberno de Felipe González, deuse un pequeno paso na consecución do dereito á interrupción do embarazo. Tratouse da primeira vez, agora sí, da historia de España, na que se legaliza no conxunto do Estado. Permitirase baixo unha lógica moi restrictiva e a lógica do suposto, seguro que vos resulta familiar, non? E despenaliza a interrupción do embarazo en tres casos. Un, o risco grave para a saúde da muller, física ou psicolóxica, da nai, por violación, ata as 12 semanas, por malformacións tamén graves no feto, ata as 22 semanas. Habería que agardar, neste caso, 35 anos para interromper un embarazo sen mediar a lógica dos supostos. Sería coa Lei Orgánica 2/2010, segundo a que se pasa un sistema de prazos, permitindo o aborto libre ata as 14 semanas de xestación e ata as 22 semanas en casos de risco para a nai ou por anomalías fetais. Ben, os ata o de agora citados constitúen só algúns exemplos relativos ao legislativo, da tardía chegada da democracia no que se refire a cuestións de xénero. Pero existen moitos outros aspectos que mesmo na actualidade aínda están inmersos nesa longa listaxe de débedas en chave de memoria democrática. E unha destas cuestións xira en torno a esta institución. Aquí, na fotografía, podedes ver o que sería o centro adscrito a este padroado de protección á muller en Lugo. Está na Rambla Claudio López, creo que é a antiga de das Nais. Pois ben, esta institución refundouse no franquismo no 1941, porque é unha institución que ten unha longa andadura histórica, pero no franquismo, digamos, que se adapta ás novas circunstancias características do propio réxime. Cal era o obxectivo desta institución? Pois, oficialmente, a salvagarda moral en todos os eidos da vida cotiá, e especialmente aqueles relacionados co ocio. Temos unha fiscalización absoluta, unha observancia por esa policía da moral e das costumes, do cinema, do teatro, dos bailes, de calquera espectáculo, tamén das praias, dos lugares de baño, do río. Deste padroado dependía unha serie de xuntas provinciais e locais que van a operar nas diferentes provincias do Estado ou localidades que teñen unha afluencia deste tipo de espectáculos reprobables ou moita poboación. E van a operar, xa digo, neste sentido, e tamén confeccionaban informes sobre a natalidade, sobre o estado da prostitución, se producían abortos ou se tiña coñecemento deles, pero o tempo tamén actuou en aras da teórica reforma e protección das mulleres consideradas en risco de caer. Preguntaredes en risco de caer quen? Pois, en teoría, na prostitución ou, por exemplo, para aquelas rapazas novas, porque xeralmente o padroado actuaba directamente sobre menores de entre 16, 23 anos, 25, e tamén centradas naquelas que se quedaran embarazadas fora do matrimonio. Por tanto, so pretexto de amosar estas mulleres conductas inmorais, moitas van ser forzosamente internadas en centros religiosos, en reformatorios, onde van permanecer ata que se as considere reeducadas ou, por suposto, ata que cumprían esta maioría de idade. Outra circunstancia que tamén podía implicar que saíran destes centros era que casaran. Nos preguntamos como podían casar, estaban recluídas en centros. Isto é unha cuestión complicada de historiar, pero un trasfondo un tanto desagradable. Ou entraban en convento. Se entraban en convento tamén podían sair. Nestes centros van ser vítima de internamentos forzosos, xa digo, dunha estigmatización absoluta, de explotación laboral, de violencia psicolóxica, física e perda de todo tipo de dereitos, entre os que tamén se sucedeu a adopción irregular de menores. Desde o fin da ditadura franquista, o padroado e os seus centros van operar 10 anos máis. A súa disolución produciuse en 1985, pero non foi ata este ano, 2025,
cando as supervivintes do padroado foron recoñecidas como vítimas do franquismo, tanto por institucións religiosas como polo goberno español, en actos de memoria e reparación. De feito, o mes pasado, o goberno recoñeceu por vez primeira como vítima da ditadura unha muller pola súa orientación sexual, foi esa alcaldesa de O Porriño, Eva García de la Torre, que foi recluída en centros do padroado entre 1978 e 1975. Fora da ditadura, por tanto. E xa para rematar, únicamente, como reflexión final, a legislación é proba de que a transición democrática chegou tarde para as mulleres. A consecución de dereitos fundamentais en materia de xénero e o recoñecemento das vítimas femininas do franquismo producironse con décadas de atraso respecto da proclamación constitucional da igualdade. Non houbo unha urxencia institucional para unha transición democrática en perspectiva de xénero e deixo aquí para a reflexión final que queda aínda moito por facer en chave de memoria e tamén moitas realidades sociais por difundir en contextos educativos, académicos ou en actos como que hoxe nos trae aquí. Mais aló deses grandes fitos da transición que todos coñecemos e, xa digo, especialmente en perspectiva de xénero. E isto é todo. Moitas grazas pola vosa atención.